Boas tardes e benvidos de novo a Reporteiros. Despois dun verán inestable no eido meteorolóxico e convulso no económico, comezamos temporada cunha reportaxe sobre o curso político que se prevé cando menos intenso. O pasado mércores o Senado ratificaba a reforma da Constitución para limitar o déficit. E como xa sucedera no Congreso, cos apoios do Partido Socialista, Partido Popular e UPN, e tamén co rexeitamento vehemente do resto dos grupos. O rexeitamento tamén foi palpable nas rúas. Sindicatos e colectivos sociais reclamaron un referendo que avale unha medida que para eles traerá recortes nos dereitos sociais. El resultado de la votación, señorías: presentes 236, sí 233, no 3, queda aprobada la misma. O Senado, cos votos do PSOE, do PP e de UPN, aprobaba este mércores a reforma que introduce na Constitución a estabilidade presupostaria das administracións públicas. Como xa fixeran no Congreso, CiU non votou e o BNG, con outros grupos, abandonou a Cámara antes da votación. A modificación do artigo 135 da Constitución foi o primeiro gran acordo entre os dous grandes partidos e prodúcese na véspera das eleccións entre críticas de sindicatos e colectivos sociais. A reforma chega despois dun agosto convulso na economía. A bolsa española pechou o mes cunha caída superior ao 10%. A prima de risco superaba os 400 puntos. O Banco Central Europeo decide intervir. O 7 de agosto anuncia a compra de bonos a España e Italia para calmar os mercados e evitar un contaxio da crise nos países periféricos. Neste contexto, Francia e Alemaña acordan apostar por un goberno económico para a Unión Europea. O 16 de agosto propoñen que os 17 países do euro introduzan nas súas constitucións un tope de déficit antes do verán de 2012. Alle gemeinsam denselben Stabilitäts- und Wachstums. A limitación xa consta na Constitución de Alemaña desde 2009. O seguinte país será España. Por favor. Se trataría de establecer una regla para garantizar la estabilidad presupuestaria en el medio y largo plazo en relación tanto con el déficit estructural como con la deuda, que vinculara a todas las administraciones públicas. E invito a los dos grupos mayoritarios y a los demás grupos de la Cámara a que lo concreten en una oposición, en una proposición de ley de reforma que pudiera ser aprobada de inmediato. Yo creo que esto que usted ha propuesto hay que hacerlo. Es más, creo que había que haberlo hecho ya y las cosas nos hubieran ido mejor. Me gustaría saber, señor presidente del Gobierno, si quien hizo las descalificaciones, las gracias, las chanzas y demostró un alarde de conocimientos económicos sin parangón, ha cambiado de opinión. Esa persona fue el señor Pérez Rubalcaba, hoy líder de su partido. Zapatero recollía a proposta que fixera Rajoy un ano antes. Era a segunda reforma da Constitución tras a de 1992, pero cunha diferenza. A crítica e o rexeitamento dos grupos nacionalistas e minoritarios pese á satisfacción de goberno e oposición. El constituyente, a partir de esta reforma, son los mercados y la especulación financiera. Toda una degradación de nuestra Constitución que termina siendo un balance de pérdidas y ganancias que juega en bolsa. Señorías, y en vez de adoptar medidas para evitar que los especuladores campen a sus anchas, ustedes simplemente elevan sus exigencias a norma constitucional. Señorías, hoy es un mal día para la democracia y para el autogobierno de los pueblos. Una ruptura del proceso constituyente. La Constitución no fue solo objeto del PP y del PSOE. La Constitución es y existe gracias a todos. El texto definitivo de la Constitución no fue aprobado por todos los que participaron en su elaboración. Hay que recordar que el Partido Nacionalista Vasco votó en contra del texto de la Constitución y el Partido Popular también mostró sus resistencias y su abstención nada menos que a un título tan importante como era el título octavo referente a la organización territorial del Estado. Luego esto hay que matizar lo de que se rompe el consenso. O que houbera ocurrido se na aprobación da Constitución no ano 78 non houbera estado CiU, non houbera estado o Partido Comunista e non houbera estado a Alianza Popular, non? As consecuencias houberan sido terribles, non? Terribles. É certo que CiU. O Partido Comunista e a Alianza Popular representaban bastantes máis diputados dos que hoxe representan as minorías, é verdad, non é comparable, pero sí sensibilidades, é dicir que é moi importante que a Constitución recolla sensibilidades fundamentais que están na sociedade española, porque a Constitución é un marco de xogo e non hai que impoñela como un trágala. E isto, desde o meu punto de vista, foi un trágala. El Congreso de los Diputados ha aprobado la reforma constitucional. Se levanta la sesión. ¿Satisfecho, presidente? ¿Está satisfecho? Sí, razonablemente. Estoy muy contento porque era una iniciativa que habíamos planteado hace más de un año. Es una iniciativa que es acorde con lo que se está haciendo en la Unión Europea, es lo que todo el mundo demanda y además es una iniciativa que viene muy bien para la confianza en España. Ante esta situación, os partidos que quedaron fóra do acordo, os sindicatos e os colectivos sociais solicitan a convocatoria dun referendo. Se piden que por lo menos lo que la sinvergonzada que van a hacer, que nos pidan cuentas, que hagan un referéndum, no que lo hagan a escondidas. Es un referéndum del pueblo es soberano. Cualquier reforma de la Constitución tiene que consultarla al pueblo. Reclamamos referéndums obrigatorios e vinculantes, como se fai noutros países. En Suiza, por exemplo, teñen xa estipulado os 4 referéndums que fan ao ano para os próximos 20 anos. Aínda non saben que van a votar neses referéndums, pero xa os teñen fixados. Non é unha cuestión de custe electoral, nin nos reclamamos esa democracia participativa para o pobo, que nos expliquen que é o que se quere facer e que nós poidamos decidir si estamos de acordo ou non estamos de acordo, cousa que non se fixo nesta reforma. Eu estou en contra de que se celebre o referéndum. Eu entendo perfectamente a posición dos que están a favor, a prol do referéndum e exixen un referéndum, diríamos, como en medida de desagravio frente ao déficit democrático da reforma. Insisto, o déficit procedimental, porque alguén pode dicir, home, déficit democrático se foi aprobado polas dúas grandes maiorías. Insisto nesta idea. O déficit na medida en que se presenta, se leva a cabo sin contar prácticamente con as minorías para nada. Por tanto, eu entendo os que defenden o referéndum. Cuando las elecciones generales elegimos y votamos a los diputados y senadores, damos por hecho que estos diputados y senadores pueden reformar la Constitución sin necesidad de un referéndum en los casos como este en que no es preceptivo. Por tanto, a mi modo de ver, no hay falta de legitimidad alguna porque se aborde una reforma de la Constitución sin un referéndum. O referendo aínda é posible. Ata o día 22, o 10% dos membros de algunha das cámaras pode solicitalo. O acordo entre os dous grandes grupos deberá cumplirse en 2020 e establece que unha lei orgánica fixará nun 0,4% o déficit estructural das administracións. O do Estado non poderá superar o 0,26%, o das comunidades autónomas o 0,14%, mentres que os concellos deberán presentar equilibrio orzamentario. O que di o texto do acordo non é máis exixente das leis que xa están vixentes nestes momentos en España, e dende logo é moito menos exixente do que dicía a lei do ano 2001, que aprobou o goberno Aznar, na que se falaba de déficit cero. Agora falamos dun concepto distinto, que é o déficit estructural, que sería unha parte do déficit, pero a outra parte que ten que ver ca conxuntura económica, aí non se di nada. Ese pode ser grande, pode ser de varios puntos, e estarías cumprindo co acordo. Pouco despois de coñecerse o acordo, este recibía o aval da axencia de calificación Moody's. Los primeros datos y las primeras reacciones que se han producido ante esta medida son de credibilidad en el país, ¿no? O sea, fundamentalmente desde Europa la medida se ha entendido pues como de que en España las cosas se están haciendo de manera seria, y a su vez esto lo que provoca también es confianza de los mercados. Un golpe de efecto, ten como destinatario fundamentalmente Alemania, que vén de incorporar unha restricción constitucional neste sentido, o que queren basicamente é dicir, bueno, se nós o fixemos que o fagan os demais. E logo os mercados, pois en principio tamén, o que ocorre que non parece que, polo que estamos vendo ata o momento, non parece que os mercados foran grandes demandantes disto, non? Sí parece que Alemania e Francia eran grandes demandantes, pero non os mercados. O 15 de outubro, haberá unha gran concentración global convocada polo movemento Democracia Real Xa. Entre os colectivos e os sindicatos temen que esta lei supoña un recurte nos dereitos e o gasto social. Pois xa estamos vendo, por exemplo, en Cataluña donde realmente se recortan a débeda pública, non? Recórtanse en sanidade, en educación, en Madrid están recortando ahora prestacións de educación, aí é donde van a recortarnos, é donde se ve que realmente o mercado, o responsable desta crisis mundial ou desta crisis fiscal, os responsables, eses non van a pagar a crisis, os que vamos a pagar a crisis somos o pobo recibindo menos servicios. Que va a haber que aplicar más recortes y que, claro, bueno, pues habrá que priorizar en concreto sobre aquellos gastos sociales en donde, bueno, pues sí se puede recortar o qué otro tipo de complemento se pueda dotar para mantener el nivel que teníamos en nuestra sociedad del bienestar hasta ahora. Unha cousa é que se limite o déficit, é dicir, que o gasto non o podes financiar mediante emisión de débeda, mediante nova débeda, e outra distinta é que che digan ou que che estean restrinxindo o que ti queiras gastar. España pode gastar o gasto público o que lle dé a gana. Galicia pode gastar o que lle dé a gana. O que está dicindo este tipo de acordos é que, oiga, financio como se ten que financiar normalmente o gasto, que é con impostos. Claro, o que evidentemente leva a unha reducción de gasto é dicir, vou reducir o déficit e vou baixar os impostos. Entón, se reduzo o déficit e baixo os impostos ou non subo a recadación, evidentemente eu teño que meterlle á tesoira o gasto. Aquí están as opcións políticas, aquí está a ideoloxía e aquí ten que estar a valoración dos cidadáns. Pese aos cambios, esta semana comezou con fortes turbulencias económicas. A nova directora do FMI anunciou un risco inminente de recesión. Unha posibilidade descartada desde Australia por Durão Barroso. As bolsas viviron nunha especie de montaña rusa caótica e a prima de risco repuntou por riba dos 300 puntos en España. E todo, pese a que Alemaña, o gran oráculo desta crise, avalaba o plan de rescate a Grecia. Weg, den wir gegangen sind.